podría describir Tres Bichicomos en un pouco dun espacio como este, unha praia rodeada de coídos e rodeada sobre todo de covas nas que eu sempre pensei que podían aparecer cousas maravillosas e que uns nenos poderían atopar nelas a súa máis fascinante aventura. Tamén no mapa de Illa Xouba, un mapa maravilloso que nos presenta sempre dos avós e das avoas que nos axudan a camiñar e que nos axudan a andar. Un pouco con todo isto foi configurando un universo que se non está ambientado aquí, porque está ambientado noutro lugar por cousas que xa veredes, parecese moito a isto. As bichicomas son aquelas persoas que van buscar os restos que aparecen nas praias, poden ser restos de naufraxos ou poden ser perdas de buques. Normalmente a xente atopaba laranxas, leite condensado, botes de Allspice, últimamente apareceron incluso ordenadores, aparecen moitas cousas, pero justamente os protagonistas desta obra atopan outra cousa moito máis maravillosa que tedes que descubrir. Recibir o premio Agustín Fernández Paz con esta obra é un regalo porque Agustín foi un regalo para a literatura galega, con ter un nome da súa valía e das súas características, con unhas obras maravillosas, especialmente aquelas dedicadas ao público infantil e juvenil. Eu sempre digo que foi unha protagonista das obras de Agustín Fernández Paz, e houve un momento en que non había tantas protagonistas e el regalounos iso, e ademais Agustín foi un regalo como amigo, así que recibir este premio é un regalo para que sempre vaya comigo.